Presidenta, bueno, en primeiro lugar, decir que a nosa enmenda que me avisou Bará porque non me percatase, ten un erro que debería ser que asunto Galicia, lógicamente unha estrada de competencia estatal, polo tanto, habería que incorporar a iso, non sei se en caso de que sexa aceptada, que entendo que non o vai a ser, pero bueno, no caso de que fose aceptada, non sei se podería resolver. Bueno, nos traemos unha enmenda que traemos nos é a enmenda é a proposta que fixemos no Congreso que está aprobada xa no Congreso dos Diputados. En Galicia temos un claro problema cos investimentos de fomento, son insuficientes e non se están a resolver os principais problemas do país, tanto en estradas como en ferrocarril. Estamos a cabeza da sinistralidade, dos puntos negros, temos autoestrada con punto negro con máis sinistralidade, temos autovía con maior sinistralidade, temos a maior concentración de puntos negros na rede de estradas do Estado convencional, somos a quinta comunidade en canto pero estado dos firmes da carretera, se o abandono do tren convencional a marxe de mundos fantasiosos, sabemos como está. Estamos vendo que a execución dos orzamentos de fomento é realmente ridícula, se está orzamentando en torno ao 50% do que se está propoñendo e iso evidentemente o que fai que estemos con todos os problemas que temos no, nas infraestructuras. Non entendemos, non nos parece serio que o Partido Popular trae aquí esta iniciativa, que non sabemos para que a trae, porque é unha iniciativa moito menos ambiciosa do que xa está aprobado no Congreso, é unha iniciativa moito menos ambiciosa do que xa recoñece fomento. Vemos o grupo do Partido Popular que, en vez de traer aquí iniciativas que melloren a vida dos galegos e as galegas, trae iniciativas que son peores que as iniciativas que xa hai aprobadas para mellorar a vida dos galegos e os galegos. E deberían explicar por que o fan. Deberían explicar porque si temos aprobada unha iniciativa que é máis ampla que a que vostedes traen aquí, está aprobada no Congreso dos Diputados, porque traen aquí vostedes unha moito menos ambiciosa, pero que non é só que isto está aprobada no Congreso. Por certo, no Congreso motivo que o argumento que utilizou o Partido Popular para non transaccionar con a nosa iniciativa foi que puñamos compromisos temporais, non? Que o Partido Popular pois non quería compromisos temporais, quería só unha declaración de intencións. A iniciativa que traemos hoxe aquí non trae compromisos temporais, polo tanto, si ese era o motivo polo cal no Congreso nos aprobou, entendemos que aquí non deberían ter ningún problema porque mellora a proposta que vostedes traen. Pero que ademais de que está aprobada no Congreso dos Deputados unha iniciativa máis ambiciosa que esta que contén o que trae vostede e máis é unha actuación todavía maior, é que o propio fomento recoñece que hai que facer unha intervención moito maior en resposta a unha pregunta que o noso grupo fixo no Congreso de Diputados, unha pregunta escrita. A resposta de fomento foi a seguinte: vou traducindo. Na provincia de Lugo, o Ministerio de Fomento identificou varios tramos da Nacional 540 no que os Estados firmes aconsella a realización de actuacións. Para iso, redactou dous proxectos, un deles para a rehabilitación estrutural do firme entre o quilómetro 21 e 41, dende o final da travesía de Guntín ata o final da variante de Taboada, por un importe de 3,5 millóns de euros, e outro entre os quilómetros 41 e 62, dende o final da variante de Taboada ata o inicio da travesía de Barrela, incluindo integralmente a variante de Chantada, por un importe de 2,9 millóns de euros. Por tanto, temos unha iniciativa aprobada no Congreso que é máis ampla que a súa. Temos o Ministerio de Fomento recoñecendo que ten en marcha dous proxectos que son máis ambiciosos que o seu. Eu só remato de dicir unha só me gustaría que respostara unha pregunta: por que vostedes traen unha iniciativa que empeora o que propón fomento, que empeora o que está aprobado no Congreso de Deputados, porque non sabemos a que ven, pola nosa banda máis nada.